Ola, benvidas a todas as que escollestes este itinerario C, esta sesión de itinerario C, escollestes maravillosamente, pero queremos lembrarvos que como na asesoría somos un pouco do poliamor, eh, a partir de esta semana estarán colgadas na nosa rede B, eh, todas as sesións foran a vosa primeira escolla ou non e podredes volver a velas ou descubrilas, vale? Eh, cando no pasado mes de marzo se decretou o, o estado de alarma, e empezou o confinamento, a todas nos colleu a contrapé, de feito, a nosa grande comunidade bibliotecaria estaba a piques de celebrar unha das súas festas grandes, o encontro dos centros plame, que se tivo que, que adiar. Non? E nos centros xa sabemos que a, o cambio a nova realidade, aínda que Eh, bueno, albiscábamos que podía ser, non foi fácil e nas bibliotecas tampouco, algunhas non foron capaces de seguir a non atroparon a maneira de seguir a a súa actividade, pero por fortuna outras moitas sí. Entonces queremos pre presentarvos esta experiencia eh, que nos pareceu moi interesante non só pola calidad do proxecto que é fabuloso sino porque cuidaron unha das dos aspectos da biblioteca que para non é fundamental non un espacio de encontro da comunidade no, no espacio e no tempo entonces eles eh, xa non é só que, que, colaboraron nos seus centros sino que estiveron en todo momento moi en contacto coa comunidade facendo partícipes non? entón quero vos presentar a Iván Pena, que, que ven do, do CRA de Culleredo, eh, a Diego Rúa, que ven do centro eh, Canosa Rus de Coristanco, un centro liados, como xa coñecedes, e non lle roubo máis tempo, e de lo facer estupendamente. Disfrutadeo. Gracias. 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 Comprometida co medio ambiente, solidaria, que traballe en equipo e que lle guste investigar. Sensible e crítica coas persoas que fan malas cousas, para xudar aos que están en perigo. Xa mm... Se sei quenes son as persoas adecuadas para esta misión. Os meus amigos e amigas de segundo do CEIP Canosa Rusa xa sei que son as persoas adecuadas para esta misión. Os meus amigos e amigas, do Clá de Culleredo. Se estades interesadas e interesados en participar nesta aventura, ide á biblioteca correndo. Moitos bicos, adeus. Moitos bicos, adeus, adeus. Bueno, eu son Diego, son o caco de Pepa. Eu son Iván, son o caco das ondas. Bueno, eu son o responsable de biblioteca creativa, no CIP Canosa Rus, e ademais son titor este ano de terceira de primaria. Eh, e bueno, ahora Iván. Bueno, eu son Iván, eh, estou no cara de Culleredo, dende fai de Zanos. Eh, son eh, o apoio, eh, son o responsable da biblioteca escolar. Eh, O nuestro cole bueno, vamos a hablar un poquito de Nosocole. Bueno, nuestro cole o Cipca Nosarruza, un cole rural. Estamos en Biblioteca Creativa, vamos en Plan B a muchos Anos y además estamos en Lía. Ahí tenemos Radio Naviblio, ¿no? Eh... Eh, nos elevamos eh, ocho eh, años, eh, bueno, ocho años de responsable de la biblioteca, seis en concreto no Plan B, elevamos tres eh, en la Biblioteca Creativa. E claro, que relación temos Diego eh, Diego Maiseu? Pois é unha relación de amistade, eh, Diego tivemos a sorte de contar con el como compañeiro no Cra de Culleredo e nos aventuramos un pouco no mundo da, da gamificación. Vale, vamos ver un poquinho do que vamos a falar vale, nesta, nesta presentación que estemos preparada. No primeiro momento vamos a introducir un poquinho vale, eh, toda esta parte dos nosos PDIs, a relación que teñen entre eles, a vinculación que temos entre as dúas escolas, porque, porque xurdela, Eh, despois vamos ver un poquinho a importancia vale, que ten a parte da gamificación no, no PDI. Vamos ver un poquinho por que creemos que esta metodoloxía activa eh, é unha ferramenta bestial vale, para potenciar os PDIs nas escolas. E logo xa nos vamos a meter un pouco de cheo no que digamos que esta gamificación que vos vamos a presentar hoxe que esta de Carpiño está en perigo. Despois, como todo o proxecto, pois ten a súa parte de avaliación, é superimportante avaliar e despois tamén eh, fomentar unha proposta de mellora para os vindeiros cursos. Non? Despois vos vamos a introducir un pouquiño na gamificación deste curso que aventureira Xabela e por último vos vamos a presentar todos os materiais que empregamos para facer a gamificación. Bueno, Vou vos empezar a falando un pouquinho vale, do PDI, do Produto Documental Integrado que tiñamos ano pasado no meu centro. Neste caso, era un PDI de, dedicado ao mar, vale, que xurdiu un pouquinho a idea por escoller un PDI que fora unha temática aberta, na que todas as titorías pois, pues, tiveran un pouquinho a facilidade non para poder adaptar a, a temática digamos, da biblioteca a súa realidade despois de aula e, e de centro en xeral. Non? E, algo que ten algo así especial no meu centro, No me pedei o ano pasado, por exemplo, non que desde a Biblioteca Creativa, cando fun unha xornada da Biblioteca Creativa, ali coñecimos a o artista e de Pablo Otero, entonces levámonos a facer os obradoiros de, de Biblioteca Creativa ao meu centro, fixo un obradoiro para os nenos de nenas de quinto de primaria, penso que fora, e despois así coa relación que falando con el, creamos aí un vínculo importante entre a escola e Pablo e decidimos eh traelo por medio do plan de formación permanente de profesorado para levarnos ata o produto final que sería o que, o sea, levarnos el hasta o produto final e traballar con el hasta o produto final que, que íbamos a levar a cabo na escola que ao final viuse troncado un pouco pola, pola crise da, da covid, non. Neste caso, con Pablo, pois íbamos a facer unha unha vila mariñeira, unha vila mariñeira na que cada tutoría iba a dedicarse a algo específico, non? Íbamos a facer un porto, unhas barcos, con barcos gigantes de papel, decorados polos nenos, íbamos a facer unha pequena taberna, íbamos a facer un pequeno un pequeno gráfico sobre baleas. Bueno, cada tutoría iba a especializarse nun nun tema e despois íbamos plasmar todo nunha xornada de portas abertas na escola, na que as familias iban vir a vivir de cheo como sería unha vila tradicional eh mariñeira o noso PDI do ano pasado era 20-20, reducindo o plástico, era facendo un guiño o número 20 que tamén nos valía para, para ver cousas, e mirá de que cousas nos pasou que nos tocou o confinamento e nos tivemos que ir todos para casa. O noso centro de interés era o medio ambiente e nos no crao que facemos eh, repartir o proxecto documental en tres trimestres. Un primeiro trimestre a motivación a presentación, despois facemos no segundo trimestre a parte das investigacións en aula para acabar no terceiro trimestre facendo o produto final. Non Este ano o que queríamos facer, o ano pasado o que queríamos facer era un documental sobre esas investigacións do medio ambiente e eh, tratar de reducir o máximo o plástico nos collego o confinamento, fixéramos unha docencia con Cristina de la Torre, o que facemos tamén no cra é vincular eh, eh, a biblioteca o, o PFPP do centro. Entón, sempre facemos un curso, eh, un grupo de traballo relacionado con o noso proxecto, e así vinculamos moitísimo máis a formación co que queremos eh, acadar. E o documental, ao final, non o podemos facer cos protagonistas e as protagonistas que eran os nenos e as nenas do CRA, e o tínhamos que facer mes, os mestres, e, bueno, foi así como un, un pouco, quedou un pouquinho así no aire o noso produto final, pero, bueno, o pudemos rematar. Eh... O que nos une os dous proxectos foi Carpiño. Lóxicamente, eh, Diego, eh, no seu centro, traballando o mar, eh, o CRA de Cullero, traballando a reducción do plástico, foi super fácil eh, crear a Carpiño. Eh este proxecto este este esta gamificación que levamos a cabo entre os dous centros eh e que foi tan motivadora para o noso alumnado. Pero anos atrás, eh un ano anterior no 2018-2019, o Cra de Culleredo eh tiña o proxecto documental Macra eh o, a motivación foi debida a que o Museo de Arte Contemporánea da Coruña pechou e nós queríamos reivindicar que era moi necesaria a arte contemporánea nos centros. Entón pois tamén no primeiro trimestre eh, co, eh, analizamos todas as disciplinas artísticas, no segundo trimestre cada aula se centrou nunha disciplina artística e no terceiro trimestre fixemos o produto final, que foi a creación dun Museo de Arte Contemporánea nun espazo que nos dedicou o Concello de Culleredo para realizálo. Nesta formación tivemos a sorte de contar con Chema Mesías, que é o profesor da Universidade da Coruña de Artes Plásticas e Visuais, e con ele levamos a cabo esta, este bonito produto final final. No noso caso, no, eh, o curso anterior, eh, tiñamos un pedido totalmente diferente ao que, ao que tiñan no grado de Culleredo. Nos enfocámonos directamente na ciencia, nos inventos, na experimentación. Eh, a idea que se leu no cole de produto final para, para darlle fin digamos, a, este, a este proxecto de ciencias foi a elaboración, a creación dunha, dunha feira de ciencias. Para iso tamén non o fixamos por vía de PFPP, estábamos indo un pouco peces, digamos, en esa, en esa parte de formación, entón sí si que contamos un poquinho eh, por outros medios coa axuda de Jorge Mira, que nos levou, bueno, o científico Jorge Mira, que nos levou un poquinho preparándonos en experimentos, etc., ata chegar, digamos, a esa feira de ciencias que fixemos nunha xornada de portas abertas tamén na escola, na que toda a comunidade educativa participou, participou nela. Aquí sí si que foi un poquinho máis complexo chegar a un punto de fusión entre as dúas escolas, tiñamos claro que queríamos facer un, unha algo, traballar xuntos, algo intercentros, internivel. Entón foi buscando como facer, digamos que aquí foi a nosa, a nosa primeira colaboración e a noso primeiro, o noso primeiro proxecto. Como viste desno vídeo motivacional, pois eu era o caco das ondas, era un científico eh, que lle roubou a radio ao alumnado de, de, de Diego, e, eh, e claro, eles tiveron que ir superando unha serie de misións para eh, conseguir de novo a radio para a leoteca, que era a a mascota da biblioteca de do, de do a Arrus. Claro, no caso meu, pois pues, ou convertíme no caco de Pepa, que era un quadro, un cadro que que tiña moita relevancia para a biblioteca e bueno, e para a escola en sí, geral, porque era a, vosco, a vos a vos a mascota da biblioteca e desapareceu e funo encargado, o responsable desa de desaparición e despois tamén por medio da gamificación fun fun diferentes misións, diferentes retos hasta chegar a ese produto final que que tanto Motivo bosnios, ¿no? Sí, también decir en este contexto que la gamificación es súper importante también porque. é un proxecto documental en sí que pertence a outro proxecto documental e ao mesmo tempo pode interactuar con outro centro en outro proxecto eh, documental integrado. O sea, que pode ser pois, todo superconstructivo para, sí. para todos. Aí tamén, no meu caso, por exemplo, sí que marca un poquinho a diferencia no Crade Culleredo. Crade Culleredo parte da biblioteca e digamos que a biblioteca vertebra xa todo, todo, digamos, a gamificación en todas as aulas, en todas as titorías desa, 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 desa Crá. No meu caso, é a biblioteca a que vertebra, digamos, un PDI que vai que proponga toda a escola e despois cada titoría, aínda que parten un montón de actividades, digamos, da biblioteca, cada titoría tamén ten a súa forma non de integrar ese PDI na súa práctica docente. Entón, no meu caso, como titor, neste caso era titor de primeiro e de primaria, eh fungo encargado de desenvolver todo o PDI eh, na miña titoría por medio da gamificación. E, aparte de traballar todo o PDI eh digamos coa gamificación tamén logo veremos máis adiante non foi unha forma de incluir prácticamente un, un montón de estándares de nesta con esta gamificación vale despois o veremos con calma exacto Bueno, así vamos a dar unhas pinceladas un poquinho de que gamificar. Hai que ter claro que gamificar non ten nada que ver coa aprendizaxe baseada nos xogos. Vale? Eu podo levar un xogo de taboleiro á miña aula e pode ter uns fins educativos concreto, que están super ben, pero gamificar vai un poquinho máis aló. Gamificar é unha técnica de aprendizaxe que está marcada dentro das metodoloxías activas e o que fai é coller toda a mecánica, toda a dinámica e os componentes dun xogo e o introduce dentro da aula que pode ser a través dun área en concreto ou de varias áreas, como sería no caso de educación infantil, polo seu carácter globalizador. Entón, o que pasaría é que o alumnado pois, tería unha aprendizaxe moitísimo máis significativo e realista que o que queremos conseguir. Non? Eh, ter en conta que eh, hai que ter claros estes tres elementos, non? a parte de dinámica, a parte de mecánica e a parte de componentes. Se responden a tres preguntas. Vale? A dinámica sería o que, sería esa historia tan potente que tienes que ter, superprogramada para que vaya continuando el motivo alumnado, después esas mecánicas sería como vamos a levar a cabo esa gamificación, esos retos, esas regras, ese compromiso que ten que adquirir o alumnado para avanzar, e despois os componentes serían todos esos recursos que van a xogar parte, como podedes ver aquí, eh son todos os recursos que forman parte da, da gamificación e que son moi potentes para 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 que siga avanzando a, a gamificación. Sí, creo que é moi importante o que dice aquí Iván, non? o compromiso do alumnado. Creo que aquí é unha das claves da gamificación. Nos traballamos moitísimo toda esta primeira parte, toda unha narrativa moi, moi importante para chegar aos nenos, para que ese compromiso sí que sexa real, que os nenos sí que sintan unha necesidade de que se teñen que comprometer, entón que teñamos un interés que vaya eh, ao longo todo do, Porque nos, a parte, facemos unha, unha gamificación moi ambiciosa, facemos unha, unha gamificación a nivel anual, non? Entón, necesitamos un compromiso moi fiel dos nenos que se vayan a comprometer que isto vai tirar para diante e que van a chegar a ese produto final e a conseguir ese fin, non? Entón, sí que, nese papel do alumnado, quero destacar moito ese compromiso. Tamén, como a narrativa, tamén é moi importante, non noso, non noso caso, os nenos sí que chegan a ter un vínculo emocional moi importante con todos os personaxes. Eh, os nenos todavía, por exemplo, no meu caso, e creo que no Iván tamén lle pasa, ainda se acordan, aínda salen moitas veces o doutor Marconius, sí. Carpiño sigue estando na boca dos nenos todo en todo momento. Si, sí, eh, sobre Entonces, todo se ve plasmado sí. un pouco no xogo simbólico, porque sí que é certo que non podemos, o podemos ter nese espacio que sería aula ou fora da aula, pero despois se les o vivencia moitísimo máis no seu xogo. Non? Por exemplo, cando foi o tema dos cacos, eh, xogaban no patio a estar buscando pistas todo o tempo, co tema de Carpiño se levan as mans a cabeza cada vez que vían un lixo ou calquera cousa, e agora, con esta gamificación que estamos tendo este ano, pois tamén están buscando tesouros, entón claro. esa parte de transportalo ao seu campo é superimportante. Sí tamén outro, ou que penso tamén, non? que outro, outro potencial moi grande que ten esta, esta metodoloxía activa, digamos que esa diferenciación curricular, non a mí na aula, e a, no tamén es pasa exactamente igual, non? Eh, permítenos chegar a todo tipo de alumnado, porque todas as misións que chegan, chegan desde todas as vías de aprendizaxe, estilos de aprendizaxe dos nenos, desde vídeos, manipulables, eh, auditivas, é dicir, intentamos que todas as misións sí si que podan chegar a todos os nenos, de forma que a diferenciación curricular este presente en todo momento momento. Entón, sí que penso que é outro potencial moi grande, moi grande para, para isto. Despois, eh, tamén pensamos que todo o impacto que todo o que facemos na aula ten que tener tamén un impacto curricular. Entón, eu creo que é moi importante que todas estas misións queden plasmadas, porque, como vos decía, no meu caso, integro estándares de aprendizaxe. No caso do Crade Culleredo, na etapa de educación infantil, integran en indicadores. Entón, eu penso que é moi importante non esta vinculación. Eh, aquí temos, un, por exemplo, unha tabua na que nos programamos eh, estas misións en formas de tarifa integrada ou de unidade didática integrada. Non? Primeiro identificamos un pouquiño a misión na que vamos a facer, con un título un pouquiño motivador, despois escribimos un pouquiño que tarefa van a facer, como cal vai a esa misión, e despois, como todo todas estas metodoloxías activas, isto ten que ter un produto social relevante para os nenos, dicir, unha motivación para facer este isto, non? Chegar á clase, propoñerles facer algo sin que les vayan ter un produto físico que van a expoñer despois fora, eh, non, vai, a, non vai ter ese enganche esa motivación. Si sí que é certo que parte dunha gamificación, que xa parte dunha narrativa importante, pero necesitan elaborar algo, necesitan ter algo físico que vayan a mostrar despois, non? Entón, todo o que vamos a ir a traballando, todos os estándares que van a ir facendo, van derivar nun produto social relevante. Aquí marca, una, marcamos un poquinho as etapas, os cursos, a temporalización que llevamos a dedicar. Despois entramos un poquinho nesta parte de concreción curricular, aí vedes que se pode, subo un poquinho e van para arriba, que se pode integrar perfectamente as dúas etapas, vale un modelo estándar para os dous, neste caso en primaria eh, marcaríamos os estándares, e senón infantil os indicadores. Aquí eh, remarcar que entramos, eh, entramos nun enfoque globalizado total, é dicir, como unha tarefa integrada que é, vamos a integrar estándares de todas as áreas, vale? igual que as competencias. Entón, é unha ferramenta superpotente para traballar dunha forma interdisciplinar na, na, na clase, vale? tal como tamén marca o noso decreto 105. Eh, despois xa pasamos a parte de transposición didáctica, aquí falamos un poquinho das actividades que vamos a facer, as actividades que estarían en este caso un poquinho... Eh, as actividades que están destinadas a traballar indicadores estándares e os exercicios que sería xa o propio contido, vale? Porque vades a ver que logo moitas misións que sí que é certo que están elaborando un producto, pero ese producto despois a ter, se si en ese producto a mí me interesa traballar uh, as unidades de medida, van a ver exercicios evidentemente de medidas, problemas de medidas, sumas coas medidas, vale? Entón, sí que vamos a traballar contido puro duro, globalizado en esto, pero vai a haber contido. Entón, sí que é importante aí marcar que vamos a ter exercicios. E despois xa nos metemos no apartado eh, e superimportante, vale, que é a avaliación. Avaliación non tanto no concepto de avaliar como calificar, algo que tamén temos que desmitificar, vale, avaliar non é solo calificar, nin cualificar, hai moitos máis procesos na avaliación, en este caso vamos a calificar, pero tamén vamos a mirar moitas cousas máis, vale. Neste caso, si sí que vamos a poñer estándares e indicadores, que desempeño, dicir, como vamos a avaliar e con que vamos a avaliar, e despois xa nos vamos a centrar na, pros, na, pros, na nosa propia avaliación da práctica docente, que o vamos a ver despois con calma, e Algo moi importante tamén que eu creo que os nenos teñen que avaliarse eles mesmos. Vale, en este caso, como estamos traballando primeros, nos primeros, nos primeiros niveles de educación primaria e na etapa de educación infantil, para os nenos utilizamos unha, un instrumento de avaliación que eu creo que é superpotente, que é a avaliación figura analóxica, na que os nenos fan pequenas analoxías relacionadas coa misión que fixeron, na, coa súa aprendizaxe e o seu desenvolvemento durante, durante esa tarefa. E, por último, marcamos simplemente pois, os recursos que utilizamos, non? que solen ser pois, personales, materiales, ambientales, etcétera. Vale, a ver. Vale, e aquí xa nos vamos a meter a meter de cheo na nosa na nosa gamificación, que era carpiño está en perigo, vale. A historia, eh, bueno, como xa des no vídeo, é eh, a partiu dos cacos, non, o que facemos sempre é eh, que teña un nexo para o seguinte proxecto. Entón os cacos, como xa sabían co alumnado do Crade de Culleredo e eh, a clase de Diego do Ceip Cano eran un, un, uns uns investigadores, o que fixeron foi presentarlles a carpiño, vale. Carpiño é eh, un peixe que vive eh no océano cerquiña da torre de Hércules e xe está comentando que as cousas non están nada ben no mar. Entón, fixemos este vídeo en croma, co croma, e, e vades a poder aquí apreciar un pouquinho o que, o que fomos facendo. Se está vendo o vídeo e que decidiches axudarme. Moitas grazas. Chamome Carpiño e sou unha carpa pequena que vive ao redor da torre de Hércules. Preciso a vosa axuda porque de un tempo a esta parte no meu fogar non é posible vivir. Vale, entón Carpiño aquí nos comenta que se si queremos participar con el para que as cousas vayan Non sei sé si se me podes quitar aquí o vídeo, por favor, gracias. Eh, vale, eh, Carpiño lles eh, conta que a situación no mar non está nada ben. Hai unha serie de coameazas que están afectando moitísimo a vida tranquila no mar e os seus amigos e as súas amigas o están padecendo. Entón, nos vai a mandar unha serie de, de cartas Eh, o que fai Carpiño habitualmente é sempre, eh, cando de Diego e Maiseu chegamos a aula con esta bolsa de tea, nesta bolsa de tea o que aparecería pois, serían todas as misións que, que nos vai encomendar De no? feito, algo importante que xa desde aquí collen o concepto de reutilizar porque a bolsa deixábamos nun punto de encontro de que despois se recollía e se volvía a utilizar Si, sí, o, sí. o concepto tamén de que se son a bolsa de tea e que se apontemos sí. os plásticos e despois outra cousa é que as mensaxes de Carpiño sempre chegaban dunha forma máxica nunha botella eles abrían a botella, e quitaban o tapón e aquí sempre había unha mensaxe. A veces eran códigos QR, outras veces eran pois, eh, cartas sin máis que lles contaban un pouquinho a toda a situación. Non? Ademais, eh, tamén dentro desas, dentro desa Dentro desa bolsa de tea nos aparecían cartas das ecoameazas e cartas dos ecopoderes. E así íbamos avanzando un pouquiño na historia de, de Carpiño. Sí, eh, Eu tamén quería volver outra vez a facer aquí un poquinho esta parte de, de relacións si e esta parte que tiñan os nenos de compromiso co, coa gamificación. E tamén eh, esa parte emocional, non? Que, que lles, como viche no vídeo, é un personaxe real, que lles está pedindo unha situación para solucionar, ou sea, está pedindo colaboración para solucionar un problema. Entón, que digamos que vai haber aí un arraigo emocional importante. E sempre se vamos un poquinho a esas bases, non? Ne, da, da neurociencia, non? Pois, como sempre dicimos, na miña escola sempre se dice sen, sin emoción non hai aprendizaxe. Entón, sí que creo que é moi importante que esta gamificación parta sempre dese arranque emocional importante para os nenos, non? Eh, Bueno, xa, eh, as cartas despois vémoslas un poquinho con calma e vos explicamos un poquinho como, como están estruturadas e como están formadas e vamos a empezar entón un poquinho a falar tamén de que tipo de recompensas tiña, pero toda a gamificación, non? Que chegaba, despois había que ter un poquinho, digamos, de recompensa para eles, tanto individual como colectiva, non? Bueno, eh, aparte desos de nenos, non sei se xa se podes pillar ben, recibían, porque sí que a gamificación era un ente colectivo, pero despois tiñan esta parte un poquinho individual, non? Te recibían esta cartilla, unha credencial así un poquinho inspirada, digamos, nas credenciales do Camiño de Santiago, por facer así ese pequeno guiño, na cosa non xa, poñeros que un nombre xa era un poquinho identificativa para eles, e que tiñan simplemente as casilleros para ir cuñando con un cuño tamén que fixemos para a ocasión, co logo de, da gamificación e con diferentes cores, segundo a misión, iban ir cuñando que iban elaborando as súas misións. Vale. Ao final desto, de con esta cartilla, eh, con esta credencial, digamos, certificaban o seu compromiso ecológico e que habían contribuído a que o mar estuvera moito máis limpo de, dos residuos. Vale. Digamos que esta sería esa parte eh, de recompensas propias que lle levaría a ese, a ese fin final. E y... Vamos a xa empezar, verdad? Iván? empezamos sí. a falando das misións. Sí. Eh, a partir dai... aí, como, como vedes, pre... bueno, antes de nada eran sí. 12 misións, tiñan que sí. elaborar unha serie de 12 misións que xa estaban programadas dende principio de curso, o material xa estaba elaborado e eh, bueno, aí foi cando sí. xa nos podemos. Sí, evidentemente nos a programamos todo a previo, despois eh xa vamos a ver, non, precisamente o que o que vamos a falar ahora, a ideia inicial que tiñamos programada, chegou o 12 de marzo e como eso Eh, nos afectou, eh, foi evolucionando desenvolvemento. No, no, desenvolvemento do, da gamificación. Pero, pero bueno, vamos a ir falando, vamos a ir desengranando un poquinho cada unha e para que vai desentendendo un poquinho, un poquinho o proceso. A primeira gamificación, o primeira gamificación, perdón, a primeira misión era relacionada co ruído, Manola Caracola, porque todas as, as estas son as cartas de as cartas de ecopoderes e as cartas de ecoamenazas. Entón, sempre presentábamos a situación con un amigo de Carpiño, que era unha carta de ecopoder, no que tiña unha situación, problema que nos íbamos ter que axudarlle a resolver. Non? Ese, esa solución iba a eh, derivar nun produto pequeno e ese, esa situación problema a provocaba unha carta de coa amenaza. Isto das cartas é eh, porque despois eh, vai quedar ese produto final que vos falará Iván para na aula un produto físico para eles despois poder xogar. Entón, nesa primeira misión, Manola, que facendo tamén un guiño as, que, as caracolas que transmiten o son, e o ruido, digamos, que sería esa ameaza de... Falando un poquinho non do, da contaminación ambiental, e de, e de sonido, ten un poder moi moi baixinho, vale, a contaminación de realmente no mar, o impacto que ten no mar, o ruido non é moi elevado, entonces por eso esa primeira misión ten media estrela de dano e Manola Caracola ten unha estrela de, de, de poder, é dicir, esta carta vai vencer a esta. Entonces presentase a, situación problema, o ruido o ruido que que fai dano no mar, Manola Caracola ten ese poder de que pode transmitir, pode collero, son e elevalo, elevalo, Entón, o produto que fixeron os nenos, presentámoslles un alto falante e con ese alto falante fixeron grabacións a toda a comunidade educativa con mensaxes ecoloxistas. Neste caso, tamén aproveitamos un pouquiño aquela corrente que estaba nese momento dos Free Dice for Future, entón, os viernes, eh, con ese alto falante, grababan ese sons e despois os, eh, os publicitamos para toda a comunidade educativa. Na segunda misión, eh, veunos eco, a ecoameaza das redes fantasma. Moitísimas redes quedan abandonadas no, no mar e eh, atacan a moitísimos peixes. Entón, aquí está Ecopoder, que sería Lara, a peixe espada, que coa súa espada pode cortar absolutamente todas as cousas que ameacen os seus amigos e as súas amigas. Entón, nos chegou unha rede na bolsa, cunha serie de pinzas, e nos dixeron que vos parece se si lle damos unha segunda oportunidade a esta rede espantasma. Entón, as utilizamos para facer un espazo eh, na biblioteca, na biblioteca de cada aula, nos, por exemplo, eh, no CRA, eh, as bibliotecas, eh, o CRA se dinamiza de na biblioteca, de aula, entón en cada biblioteca de aula se colocou a súa rede de pantasma e fixeron un espazo creativo. Decoraron unhas pinzas e lle dimos pois, esa segunda oportunidade para que non lles faga dano a eses, a eses peixes que viven no mar. Sí, despois xa chegábamos á terceira misión. A terceira misión, eh, o noso copoder, a nosa amiga, digamos, que sería Paz a Estrela de Mar, e a coameaza sería o vidro eh, a situación problema que lles presentamos con Paz, que Paz un día no mar, cortouse con un vidro, con un vidro, entonces a partir de aí tiñamos que facer a solución problema a isto, vale? Eh, no caso, aquí sí que diferenciamos un pouquiño as dúas as dúas misións, no caso do CRA elaboraron capaz o ter o corte non podía asistir á escola, entonces os nenos axudáronlle a aprender todo o que tiñan que aprender eses días que faltou á escola. Entón, fixeron unha pequena investigación xa introducindo o traballo do mar. Pois investigaron que, de que se alimentan os, os peixes, o seu hábitat... Bueno, fixeron unha pequena investigación xa contextualizando todo o mundo mariño. E no caso meu, Eh, centraime máis ben como tiña xa un poquinho en eh, ese momento no meu perfil de área de, do trimestre tiña que traballar as unidades de medida e aproveitando, sempre o que digo non ese carácter vertebrador que ten a biblioteca e aproveitar todos os recursos da escola para isto eh, aproveitando que temos cociña fixemos un pequeno, un pequeno experimento no que nos tiveron que elaborar vidro con azucre entón aí fomos a cociña, pesamos, medimos e elaboramos todo ese, ese produto final que foron esas piruletas con, imitando un poquinho o vidro de cores na cuarta misión apareceu as ecoameazas das bolsas de plásticos envoltorios. Aquí non se nos aparece pura, pura e a, e a ecopoder, amiga de Carpiño, que é moi comellona. E o que lle encanta ela é la comer pois medusas, crustáceos, animais que ven no mar. Pero moitas veces o que pasa é que as medusas as confunde con coas bolsas de plástico. Entón, concienciar o noso alumnado con esa temática é superimportante. Eh, tirar eh, os lixos no sitio adecuado. Entón, o que fixemos foi eh, recoller durante todos eh, varios días das merendas todos os lixos de plástico que había de cores e o que fixemos foi eh, cortalos en cachiños pequenos e mm, decorar posteriormente eh, unha, unha tartaruga feita con My Designer que o que lles mandaba era pues, facer en cun a composición dunha tartaruga. E despois eles eh, levaron a súa tartaruga para casa e se acordaban de que como tiñan que reciclar eses, eses lixos. Logo na misión 5 xa, eh, Kiko, Kiko Golfiño eh, gustaba moitísimo ir bañarse e disfrutar, bueno, bañarse, disfrutar das playas de da nosa costa, pero estaba empezando a notar que a, empezaban a estar moi sucias, entonces empezamos a descubrir tamén a aula que as playas estaban cheas de cabichas, unhas cabichas que despois derivan, derivan no mar e provocan un dano ambiental moi importante. Entón, partíamos de, Car de Kiko como ecopoder e as cabichas como, como ecomeaza. Que produto eh, utilizamos para a situación problema? Pois tuvimos que mandarlle un correo electrónico, unha carta aos concellos, neste caso, o concello de, penso que for a Arteixo, porque a máis sí, próxima porque, sí. a, a eles, en o noso caso, o concello de Carballo, no que lles pedimos se nos podían dar unos pequenos eh cinceiros para depositar as cavichas na playa e nos eh a algún familiar que nos consideráramos que que as tiña que levar á praia, non? Entonces, os nenos eh solicitamos eso, os, os concellos amablemente nos nos permitir, nos enviaron estes estes coniños para depositar cavichas e nos despois eh, fixemos unha especie de de de, nota de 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 nota para as familias. exactamente, de nota para as familias para para isto. Na misión 6, coñecimos as latas e a, e a ecopoder e Xeila Vieira. Eh, teñen eh, morfolos, o, sea, o seu físico é super parecido, as dúas gardan un tesouro dentro. Pero que facemos coas latas? As tiramos, non? Entón, tamén llevamos a dar unha segunda vida ás latas, o que fixemos foi eh, colocar de papel eh, un cordón ao redor e fixemos uns maceteros para uns animais que tamén están bastante abandonados, como son os bivalvos, porque o noso alunado, pois, se si le preguntas que é o teu nome favorito, pois moitos din o can, o gato, pero ninguén di un bivalvo, ninguén di un mexilón, nin unha Entón, eles, para reivindicar esa forza que querían, pois tamén se acordaron un pouco das plantas dos cactos, porque son unhas plantas que, como pinchan, pois non son moi solicitadas polos nenos. Entón, o que fixemos foi utilizar esas latas decoradas para plantar cactos. No caso de Diego, pois o que dicía, ele estaba en ese momento estudiando a evolución, o ciclo da, da, das plantas, desde que son unha sementa que, ata que chega a ter talo e follas, entón o que fixeron foi eh, unha plantación. Logo chegamos a, a misión 7, aquí neste caso o ecopodel era Tomás ou o Elfiño de Mar, aproveitamos a motivación da foto, desta foto que temos que sempre anda por aí, dun, dun cabaliño de mar que está agarrado a un bastonciño de, das orellas. Entón, a partir de aí, explicamos a situación problema do, do gran impacto ecolóxico que teñen tanto as tolliñas eh, como, como os bastonciños. ¿no? Entón, que producto, que situación tuveron que resolver os nenos? Fixemos un pequeno método científico no que experimentaron eh, o período de degradación que teñen unhas toalliñas, unhas toalliñas que tamén se venden como que se desintegran e papel isénico. Entón, con ese método científico descubrimos cal, cal eh, ten máis impacto ou menos impacto na, no medio. Vale, aquí, chegado a este punto, pues, chegou a, fa, a, fatídica data do 12 de marzo. Estamos neste momento, neste punto, eh, nos tocou, pois, como nos pasou a todos, irnos para casa. Nos tiñamos este proxecto avanzando, pero tivemos unha serie de dificultades. A transmisión de información eh, foi un punto clave porque tanto Diego como a eu somos os que éramos os transmisores de todo o que lle pasaba a Carpiño aos seus amigos. E claro, a nosa figura de aula desapareceu por completo. Por iso sí si que tivemos a sorte de contar con a participación fundamental das familias porque elas entenderon desa situación e, si seguir, seguiron eh, eh, o, o proxecto. Eh, as misións eh, deixaron de ser eh, presenciais eh, pasaron a, a ser de forma telemática, utilizando o blog e, eh, no caso de Diego, o Clash Dojo. Do Sí, eu creo que era moi importante non eh, xa os medios que tiñamos de comun... Algo moi importante sempre que eu penso e sempre falo del é a colaboración das familias en toda a práctica docente nosa. Entón, non xa viñemos dunha experiencia na que as familias eran un, un eixe moi importante en todo o que programamos. Sempre contamos coa participación das familias. Entón, aquí sí que notamos que cando nos fomos para casa eh, as familias xa estaban moi acostumadas realmente a esta forma de traballo e a estas misións, coñecían a gamificación á perfección. Entón, sí que esa parte que nos preocupaba moitísimo, a forma de transmitir, non? porque non é o mismo a forma que pode transmitir iban ou a chegada da, da, da bolsa a clase, esa moción que lle das, ese enfoque, non? sempre nos preocupaba un poquinho. Pero, O certo que gracias a ter estas ferramentas nas que as familias xa dominaban, controlaban, ta, no caso do Crown son familias que visitan o blog e que son moi activas en todo o que se desfai. Eu levaba xa un bagaje traballando coa aplicación de clase do moi importante na clase, desde primeiro de primaria, es decir, unhas familias que saben, que se manexan, os nenos exactamente igual. Entón, adaptar todo este tipo de contido non foi eh, moi, moi complexo. Vale? Entón, nesa parte sí si que tiñamos moito gañado. Como decía Iván, empezamos a mandar as cartas de xeito eh, telemático. Aquí vedes un pouquiño non? unha captura de como, eran a, como chegaban, no caso meu, a clas dojo do as, as misións. E aquí, como os presentaba Iván, no seu caso, no blog da, da Biblioteca da Escola. Vale, aquí tamén temos un pequeno exemplo de que as cartas, eh, claro, como vos decía, non, ao non estarnos na aula, as cartas, eh, a forma de transmitir a información era moito máis pobre. Non sabíamos realmente como as familias estaban transmitindo esta emoción aos nenos. Entón, sí que empezaron a ser moito máis visuales, tivemos que tirar moitísimo máis de vectores, a historia tiña que estar moito máis traballada, máis especie de conto, para que eles puderan eh, empatizar non que máis con todo o que estaba pasando. Entón, eso, eran moito, moito máis visuales. Eh, logo, despois, eh, tamén cambiou un poquinho o enfoque de traballo. Na aula tra traballábamos eh, cun enfoque, cunha metodoloxía cooperativa, aplicábamos distintas estruturas de aprendizaje cooperativo e ao chegar a, casa, eso acabase. Que fixemos? Intentamos que sí que fixeran un produto individual, pero que ese produto individual se precisase despois de un produto colectivo, é dicir, que aportara algo a nivel colectivo para, para poder superar esa misión. ¿no? E despois, por último, que íbamos a fazer tamén con todas estas recompensas, como íbamos a llar a credencial, se, se foron para casa, non poderon levar ningún tipo de material, que fixemos? No caso de Iván, por exemplo, empezou a cuñar eh, as, súa, as credenciales na casa e pasaba esas fotos, e eu no meu caso cuñaba de forma digital esas, esas eh, cartillas, esas credenciales, e publicaba eles para que viran que o proceso seguía. as misións, eh, a misión 8, que foi cando nos coincidiu esta situación, eh, a ecoameaza eran as, os envases plásticos e o copoder era eh, Rodolfo Polvo aquí nesta misión tiñamos que facer co APP eh, Trastois pois unha composición dun animal, un amigo, un amigo de plástico, vale? Como xa vimos que Tomás o cabaliño de mar se enganchaba de amigo un bastonciño, pois quixemos que viran que podía haber outros amigos, non? Entón as familias, neste caso, xa non, non pidemos na aula, levaron a cabo amigos de plástico, como podes ver nesa imaxe. Na misión 9 tiñamos tamén unha idea inicial na que os nenos eh, bueno, en este caso, a eco, o ecopoder era a lexo cangrexo, non? e a, eco, a eco amenaza eran os metales. Tiñamos unha idea aquí inicial, que era unha canción de Carpiño, na que os nenos na escola íbamos a facerlle unha letra nova, íbamos a adaptar a, a versión instrumental, digamos, desa canción, íbamos a facer unha letra nova, íbamos a facerlle percusión, etc. oínos para casa, toda esa parte eh, a tuvimos que obviar un poquinho máis, e sí que puderon reenviarnos toda esa parte, de, esa parte instrumental de fondo a nova canción, e, non, bueno, no meu caso, sí que puderon elaborar que tiña estándares, por exemplo, de traballar un poquinho en lingua a rimas, etc., sí que fixeron unha nova letra. Non a cantaron, pero bueno, sí que puderon en reenviarme esa parte da letra. Non sei se a podemos sí, escutar aí. Sí, vamos a, a ver así... É, é un himno, a día de hoxe sigue sendo un, himno, miña clase un himno en todas as escolas. hoxe todos sí. os días. Cariño, y, y eso no amigo, cuando en Queremos te ayudar, Cartillo, y eso nos amigo. O marche, o le queremos lo llevar. Bueno, esta sería la canción, tenemos que darle. temos que darlle as gracias a nosa compañera Lorena de do Craque, a Mestra de Música que fixo esta composición e tamén a Cristina, Cristina González que nos acompañou co acordeón. Sí, logo tamén o que tiñamos a versión instrumental que a que despois eles iban a datarlle a nova letra. Vale, na misión 10 temos a ecoameaza das pilas e o copoder de, de Susa Medusa. Susa Medusa, que dá luz propia, o que non pode entender é como utilicemos pilas e despues as malgastemos. Non? Entón, o que se plantexaba é, é posible dar luz dun xeito natural sin utilizar pilas? É posible? Entón, aquí pedimos de axuda a un científico de moita zona, non nosa contorna, que é o doutor Marconius, e ele nos axudou a responder esta pregunta. Doctor Marconius, podes nos axudar? Ola, nenas e nenos. Por suposto que vos podo axudar. Mirade, aquí teño o meu kit Estamos electrónico. Mirade, mirade. Para acender esta luz precisamos unha batería con dúas pilas. Estamos poñéndoas así. Vale, unha batería con dúas pilas, un conector e un interruptor para acender a luz. Está de atentas e atentos. Collemos a batería coas dúas pilas, poniemoslle o conector, do outro lado o interruptor con on e off, on e acendido, off apagado, e por último colocamoslle a luz. Cando esté todo conectado, se si lle damos a ON, a luz acenderá. Fixadevos. Oh, OFF, apagado. ON, acendido. Este experimento levaría dúas pilas. Pero hai máis formas de conseguir luz dun xeito natural sen necesidade de empregar dúas pilas. Calmar coñes, como podemos facer? Ah, tedes que investigar coas vosas familias. Eh, mirade, poderémolo conseguir. Con pataca, será cun pemento ou será cunha mazá? o cun ovo de galiña e a vosa resposta correta no formulario. Ata pronto! Valeu! Vale, aquí foi cando eh, as familias dende casa tiñan que investigar que será posible darlo natural cunha pataca, cun ovo, eh, cun, cun pemento, entón fixemos unha votación en Mentimeter e as familias, pois, a, a, acertaron por completo, claro, vamos. En este caso dan Barto enganche emocional que tive a miña tutoría foi especialmente grande porque era marconios precisamente o personaxe da gamificación anterior que non obían hasta ese momento. Entonces si sí que foi foi aí... Claro, esta experiencia, se si non tivéramos o confinamento, pois afaríamos con el con na aula, non, non foi posible. Claro, claro. Logo chegamos a, directa, a, a comisión 11, na 11 eh ao peixe lanterna eh emite luz, non? Entonces eh que pasou? que estaba mano na caracola, bueno, estaba na praia, escoitou que unha fábrica de berquido, que botou un berquido no mar, entonces Eh, foi avisar corando dos amigos porque tiñan que, que confinarse nun barco que coñecían porque hasta que limparan o mar, non? Aí tamén queríamos facer un pequeno guiño á situación que estábamos vivindo en ese momento, entonces todos os amigos de Carpiño estaban vivindo unha situación moi similar a todos os nosas nenas e nenos, entonces se confinaron durante tres días nese barco para esperar que un grupo de ecologistas e os gobernos pertinentes limpara, limpara o mar. Eh, que pasa? Que Rodolfo, o polvo ocorreuselle que podía facer unha serie de xogo de sombras e así entretenerse para adiviñar como todo estaba moi escuro, pois con coa lanterna aquí fixeron un xogo de sombras para intentar adiviñar que animales sí, estaba facendo. Creo que podemos un ver ahí? así rapidiño. Sí. Vemos este vídeo. A ver, a ver. Alumea Tareixa. Sabedes que animal fago cos meus tentáculos? E agora. quen é? Eh? Vale, este sería un exemplo sí. do que e un exemplo tamén de toda a parte audiovisual que tuvemos que empezar a empregar para que esa información chegase aos nenos como como nós tiñamos pensado que que chegara. Despois, como como produto, pois pues, os nenos nos fixeron de forma individual, nos mandaron form, eh, formas feitas con con, con luz de animales e despois montamos un vídeo e todos xogamos un poquinho a adivinhar. Na clase pois o faríamos todos xuntos, etc. Pero, bueno, eh, resultou, resultou moi interesante. Na última misión, eh, o ecopoder non podía ser outro que Carpiño, pero Carpiño neste caso non vai a ser a, o ecopoder eh, relevante desta última misión, vai a ser o seu avó, don Carpón. Don Carpón nos vai a falar do petróleo, fai uns anos nas nosas costas, eh, polo marexeo, polo prestís, se todas de, de negro, entón xes quería ensinar ao nos alumnado pois que non sería posible pois eh, que a, os actos humanos pois que repercute moitísimo na vida do, na vida do mar. Entón, xes eh, contou a historia, esta historia tan triste, eh, e xes pediu un compromiso para que, para que non volva a pasar unha cousa así. Elles eh, Day eh, un libro, un libro de todos os animais de dos amigos e as amigas de Carpiño para que fixeran nas súas casas eh con plastilina. Vale, eh xa vamos a ir un poquiño rematando, entonces queríamos ensinar outra vez, xa vos dixe, non, os componentes, digamos, de as cartas e eh, de que estaban compostas. Este é un exemplo, vale, dunha carta de copoder e a carta de de coameaza eh, o produto final que, que xes quedaba os nenos pois, na aula, despois o falaibán, vai ser este xogo de cartas, non? De Marconis, por exemplo, era un, tabule, un xogo de tabuleiro de mesa, e neste caso vai ser un xogo de cartas. Eh, temos, o que vos decía, temos as estrelas de poder que ten este, esta, esta amiga, en este caso son tres, tres de cinco, e seis puntos que vai ter despois no xogo, non? E esta coameaza ten dúas estrelas. No xogo de cartas, se temos esta, esta, esta ecoameaza na mesa e o neno ten na súa man esta, esta vence a esta e a levarían e sumarían un total de seis puntos. Así chegarían a ese, a ese final, vale, sumarían o total deles e verían quen vence. Despois xa vimos o que eran as credenciales, xa vimos tamén un poquinho a, as esponxas de cor para, para facer o cuño e eso serían, digamos, un poquinho esas componentes eh, materiais que tiña a nosa gamificación. Eh, o produto final, como xa sabedes, pois foi ese compromiso que tivemos con, con Carpiño. Non? A importancia de, de conseguir entre todos que a situación no mar este moito mellor, ese campo social é o máis relevante, máis que o campo material. Despois, polo seu logro coa súa credencial, todo recibir un diploma, un diploma ecologista, e ademais Carpiño nos deixou é un vídeo e unha peza cunha peza feita en Tinkercad para a nosa impresora 3D e puderon ver dende as súas casas como se foi elaborando eses carpiños que despois levaron para a súa casa. Que o podemos ver aquí. Se ve perfectamente neste vídeo pois como foi traballando a impresora 3D eles foron descubrindo pouco a pouco pois que en realidade o que estaba facendo a impresora 3D era eh, un carpiño. A día de hoxe estes carpiños pois moitos deles están toxos, están nas mochilas do noso alumnado deste curso, claro. E quedou así feitiño, este foi o recordo que lles mandou Carpiño tamén. Eh, bueno, produto final tamén que temos a día de hoxe nas aulas este xogo sí. de cartas, este xogo de cartas está no recanto dos xogos e eh, bueno, eh é un dos máis solicitados que temos sí. a día de hoxe. De feito non poden saber todo o que quixeran pola restri pola, pola, cuarentenas, etcétera, pero na miña clase o claro, no momento que está de libre Di ese día é como Os nenos de Diego a día de hoxe teñen pois, están en terceiro, teñen casi nove anos, pero os nosos que son pequenos pois saben os nomes de todos os amigos de Carpiño e interactúan con eles moitísimo e nos que e, nos entroua eh nenos de tres aniños están nas escolas, pois a día de hoxe o demandan e queren xogar enda que Que non participaron do proxecto ano pasado. Si sí, ahora vamos a un punto importante sí. que xa foi o que falei antes, vou ir rápido porque temos poquinho tempo, <laughs> pero como sempre a avaliación é importantísima. Entonces, nós o que vou comentaba, non avaliar non é solamente calificar. Entonces, temos eh varios elementos que vamos a avaliar. Avalia o propio alumnado, ao final da propia gamificación, Eh, como fixamos neste caso? Xa estábamos na casa, era moi complicado que co se nos puderan avaliar toda a gamificación en sí, entón xa fixamos a través dun mentimeter no que lles presentamos todos os personaxes de Carpiño, eh, todos os seus amigos, entón era unha forma de ver nosotros que misión había impactado máis neles, cal no, etc. Non? Votaron e aí tivemos os resultados. Evidentemente ganou o Carpiño. Bueno, na túa escola así, bueno, no todos entros sino meu, estuveran aí, aí, que de feito Carpiño había momentos que, que na miña iba, non iba de, de líder. Despois, o propio claustro tamén vai avaliar o, o noso a nosa gamificación, vale, eh, no caso de Iván, e eh, o PDI, como vos decía, esta gamificación engloba todas as escolas, no meu caso é algo de tutoría, pero tamén ten impacto no resto de especialidades e no resto da vida eh, da comunidade educativa. Entón, tamén é importante que o propio claustro valore como se desenvolveu isto e a súa visión de todo isto como non as familias, outro elemento importantísimo que teñen que avaliar todo isto. Para estes dous, utilizamos, tamén como estábamos na casa, utilizamos un cuestionario de, de Google, vale? Google Entonces, familia, o formulario, ten, no momento que tamén eu, cando avalío a miña prote, a práctica docente, pois xa meto a gamificación e no caso de biblioteca, pois aí. E por último, unha avaliación propia nosa, vale? Da nosa práctica con eso. En este caso, utilizamos esta... esta esta escala estimativa, vale, na que valíamos todo, pois, se atende diversidades, diversidade, se as TICs estuveron, se utilizamos os recursos, se chegamos a todo alumnado, se foi, vale, unha serie de indicadores que, que como vamos a colgar, o podedes ver con calma. Vale, e agora a ver se si podo volver outra vez aquí. Perfecto. Vale, e despois, bueno, pois o que fixemos tamén foi eh facer eh unha proposta de mellora. O tiñamos moi claro, queríamos continuar eh, a motivación do noso alumnado e como repercute na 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 nosa comunidade educativa foi ten un peso tan importante que este traballo que ten todo detrás merece todo a pena. Despois o que tamén valoramos foi que era necesario agora pois unha motivación humana. E, no caso dos cacos era un personaxe algo ficticio, no caso do peixe pois era como é posible que Carpiño Fale, bueno, era un poco como sí. un poco Sobre fantasioso. eu sigo cos mismos nenos e nenas, entón eu xa estaba un nivel de terceiro de primaria, mellor cun peixe fale, cun dibuixo, claro. pois pues, tiñamos que ter un enganche emocional máis en infantil, máis real. En moi infantil non pesa tanto Nos, esa no parte. Non momento tamén que se cuestionaron co Carpiño falar, de feito veo a clase e non ninguén lle dixo Carpiño di hola. Exacto. Pero bueno. Eh, bueno pero sí que vimos que era necesario pois pues, que houbera unha figura humana na que, bueno, pois pues, que tanto as nenas como os nenos se podan ver reflexados nela, eh bueno, para para iso sacamos eh, sabe a aventurera que o va de saber agora. E eh, tamén Claro, unha cousa que xa estamos de sobreaviso o plan de contingencia. E nunca na nosa vida tivemos pensado programar de unha forma presencial e unha forma telemática. E agora, se xa o temos presente para este curso, pois si calquera dos dous nos, vai, nos vamos para casa, pois ter a, a parte eh, telemática tamén presente. Sí, ah, vale. Bueno, eh, no, vamos a hablar un poquito rápidamente porque nos queda muy poquito de tiempo. Dos PDIs que tenemos este año, ¿vale? Eh, no nos centro. decidimos continuar con, como año pasado no ya podemos dar un fin digno, digamos, a nuestro PDI, continuamos con MAR. Entonces, tenemos a MAR 2.0. Entonces, seguimos con mundo de MAR. no caso de Iván. Eh, no noso caso, cinco están a nosa man, porque facemos así un aspecto globalizador de que somos cinco aulas, no crea, esta non, non vamos a poder compartir tempo pola parte que non podemos xuntarnos para facer saídas, entón, pues, para que estemos todos presentes, pois pues, facemos de que somos cinco e que na nosa man está que cambien as situacións tamén, neste caso, o tema da COVID. Non? E xuntos, eh, entre o mar e eh, o tema de, das escolas e eh, os cinco continentes, creamos a Sabela Ventura, aventureira, que va de saber quen é e como nos pediu axuda. Ola, nenas e nenos. Eu son Sabela, Sabela Aventureira. Vivo na cidade da Coluña e durante todo o ano pasado axudei a limpar o mar, o mar onde vive o vosso amigo Carpiño. Como xa sabedes, as cousas polo fondo do mar non andan moi ben. Pouco a pouco faremos un mundo máis limpo e mellor. Numa ocasión, as amigas e os amigos de Carpiño protexéronse dentro dun barco busca tesouros cando unha fábrica de metais botou un berquido de cor verde ao mar. Pasaron ali uns días ata que o meu grupo de ecologistas e eu deixamos todo limpo. E de moita atención o que vos vou dicir agora. Cando visitei ese barco, atopeime cun mapa. Un mapa de verdade. Abrimos con muchísimo cuidado y e descubrí que era un mapa do mundo. Etiña una marca muy importante para conseguir un tesoro. ¿Cuál será ese tesoro? Ayúdame a descubrirlo. Bueno, en esta situación, eh, o que fa Isabela. e, eh, bueno, pois iso, eh, introducirnos un pouco nesa motivación, ora o noso alumnado está viaxeando por diferentes países do mundo buscando ese tesouro, vale? Entón, bueno, basicamente a historia é esa, é unha navegadora da Coruña, e colleu o seu barco soa, unha muller super valente, super forte, que se aventura aí polo, polo, polo mundo viaxeando, buscando ese tesouro que temos que tratar de conseguir entre todos. E importante aí esa parte de enganche emocional que foi a que axudou cando Carpiño os seus amigos se confinaron no barco a limpar todo o berquido da fábrica de metais. E globalizando coa temática das bibliotecas escolares deste ano que xeografías lectoras, porque ela vai a viaxear por todo o mundo e nos vai a ensinar lecturas de diferentes países. Para xa rematar, ensinarvos así un poquinho por riba pues todos os, os materiais que sí. utilizamos, os recursos que tedes vendo desde robótica, pensamento computacional, a imprenta se ve sí, fundamental porque as nosas ideas que se ven sí, plasmadas, o blogue, o Quizizz, pues, o mentimeter, todas esas aplicacións e nada. Aquí vos deixamos este enlace de código QR Que para se escaneades, así. podedes deixar ali todo o que nos querades comentar e despois o vemos e vos damos feedback. Estaremos encantados feedback de vos. respondervos e asudarvos se si vos queredes meter neste apasionante mundo. Moitísimas gracias pola vosa atención. Gracias. Bueno, a min outra xornada máis, deixadesme alucinada, non só a min, eh? estábamos aí detrás eh, controlando un pouco as, as mensaxes que estaban chegando para vos e, e bueno, xa non é que estedes guapísimos co merchandising eh, de todo este despliegue material que é fantástico, sino sobre todo destacan a coordinación, o traballo, a implicación, o deseño eh, maravilloso, como non bueno, no, pode dicemos, ser de outra maneira. moito traballo de WhatsApp, moito traballo sí, de Falemos, de claro. Webex, nestes tempos que non podemos estar xuntos, Sabela nos comunicamos... Sabela está aproveitando falemos e web, sí, estamos confinados, pero traballando desde... Bueno, o, casas. novo, o novo proxecto xa que hai unha muller eh, navegante a mi xa sí, me tende este Os meus están, os meus están... Totalmente, emotiva, totalmente, claro. sí. totalmente, totalmente enamorada. Están buscando tesouros por todas partes. E os meus están, chegou Sabela, terá temporal, eh, <laughs> está Sabela xa ali, falou con Abdul, eh, todo o <laughs> tempo estou... Genial pois nada, eh aquí remata esta última sesión, eh, eh te esperade un pouquiño a que, vamos a esperar un pouquiño a que rematen o resto das sesións eh simultáneas para logo eh darlle paso ao peche que sabedes que tendes que buscar tamén eh na vosa axenda. Eh, pois pues, eh, encantada de estar outra vez con vos gracias e a outra cousa última, Ademais dos vídeos, eh vamos a colgar tamén os materiais, vai? Vale? Entonces podedes acceder a a todos os materiais eh destos dous rapaces fantásticos, pero tamén do resto eh dos docentes. Eh, gracias a todos e a todas. Gracias,